Logo estaba todo ese drama familiar que vivía a xente, non? Pero para nós quedou un segundo plano porque había unha prioridade informativa que era contar o que estaba acontecendo e o xeito no que a xente iba a afectarlles, non? En toda esta situación, nin a opinión pública, nin nós fomos capaces de que se puñera o foco no drama das familias que, injustamente acusadas, viron como se lles iba ao garete o seu medio de vida. E iso nunca se compensou nin no social, nin no mediático, nin no económico. Unha sensación de haber fracasado na vida, é dicir, que de estar hundido, de saber que non... Que pasará coa miña vida a partir de aí. Pero foi tan grave este drama realmente? Tendo en conta que Galicia estaba a prepararse para unhas eleccións autonómicas, ata que punto se utilizou este problema políticamente? Eu incluso, antes de deixar a consellería, paguei as primeiras indemnizacións por isto, co cual as persoas, ademais de facerlle o vacío sanitario, se pagaban as perdas que podían ter, o sea que drama económico non houbo absolutamente ningún. As que eu comprei eran máis caras que as que a mí me pagaron, donde eu xa as tiña valoradas as miñas en máis cartos, e as que eu comprei foron máis caras e tuve que poñer ainda do bolsillo. Chegou a indemnización, pero faltou o que eu deixei de producir, e despois de 6 anos estou volvendo un pouquiño á normalidade, casi foron 6 anos para volver a recompoñer todo. Aquí está o que poderíamos chamar a zona cero da crise das vacas tolas, Mesía. Nesta antiga mina, hai 9 anos, foron soterradas unhas 300 vacas que ou ben morreron ou ben foron sacrificadas no momento. Pero por que chegaron ata aquí? Por que as soterraron de noite e as agachadas? Que é o que tiñan que ocultar? E, sobre todo, como foi a reacción dos veciños? Con nocturnidade se trasladan camións de animales almacenados para utilizar unha fosa dunhas minas que había abandonadas en Mesía. Fosas que non se impermeabilizan, que permiten que haxa drenajes de flujos hacia un río cercano que é onde está a toma de auga de abastecemento dun colexio público. Por lo tanto, a reacción inmediata dos veciños cando se enteran é frenar o que se podan seguir depositando ali animales e exixir que se saquen dali. O descubrimento das vacas facía tempo que se oían rumores por parte de algúns gandeiros de que non todas as vacas se estaban destruindo en Sugasa. Efectivamente, había 2 montañas de vacas grandes, todas podridas, estaban enterrando nelas. Non pararon a actividade, nos dixémoslle entonces que se non paraban eles, pois que íbamos para os veciños, porque non víamos isto moi mal aquí, o que estaba facendo con estas vacas, sin saber de onde viñan, aquí na nosa parroquia, enterradas desta maneira. O sentimento máis forte foi, sin duda alguna, a indignación. A indignación polo engaño no que nos estábamos vendo, polas mentiras que nos estaban contando, pola presión a que nos vimos sometidos para tapar todo isto. Aquel montón de vacas ali, naquelo xa poñía un pouco de manifesto cal era a situación e cal era o drama que se estaba vivindo dentro das propias explotacións, non? E por outro lado, pois ver como, bueno, pois sin ningún control, sin absolutamente nada, se tiraban ali as vacas sin saber o que, bueno, pois as consecuencias que eso podía ter, non? A elección de Mesía para soterrar as vacas que ian morrendo ou eran sacrificadas foi unha das máis delicadas da Xunta naqueles momentos. Anos despois, consideran que foi un erro. A forma en que se fixo ese soterramento, iso foi para min o erro que foi o que levou consigo, pois, dixéramos, acrecentar o sobredimensionar, o crear esa alarma que realmente, bueno, pois levou a que el tuvera que dimitir, non? Tampouco era cuestión de ir facendo concellos para preguntarlle aos veciños que lle parecía ou non lle parecía, senón, bueno, pois simplemente era unha cousa que día que pasara eran 300 ou 400 ou 500 cadáveres máis de vacas que se podían acumular. Había que tomar decisións rápidas
Galicia quiso de algún xeito cumprir esa normativa de que os enterramentos non foran por explotación, sino que realmente se recolleran todas as reses e se depositaran en un enterramento colectivo conxunto, pero claro, non existía esa infraestructura, non? E, por tanto, se fixo o que se pudo. Non se tomaron medidas cando as había que tomar, e despois, claro, xustifícase todo isto dicindo que algo había que facer. Claro que había que facer, había que tomar medidas ao principio, non tarde mal e arrastro como se fixo. Cando chega a noite vella, os veciños e a Garda Civil que os vixiaba deciden ir cear coas súas familias. Nese intre, sucede o que ninguén agardaba. Sen ningún aviso, os operarios, escoltados pola Policía Autonómica, cumpren as tallantes ordes da Xunta. É o momento de maior indignación. A Garda Civil garantízanos que aí non se van a seguir enterrando vacas, que eso que o van a custodiar eles, que o van a vigilar eles, e que nos podemos ir para as nosas casas. Pues, volvemos a confiar na palabra de alguén que nos debía dar esa garantía, e vámonos para as casas. Coincidía a fecha coa noite vella, e marchamos daqui para as casas para cear todo o mundo. E sobre da unha da mañán alertounos o ruido de maquinaria e as luces, efectivamente. Habíannos convencido de que foramos para a casa para acabar de enterrar as vacas e intentar tapar todo. Veu a Policía Autonómica e con luces de noite acabar de tapar as vacas que estaban á vista, que chamaban a atención muchísimo. Pero houve algo que non poideron tapar e que non poideron impedir que saliran nas imaxes de televisión. Os regueiros de sangre correndo cara ao río, os vermes pola pista e o mal olor que ali se respiraba todos os días. Iso foi unha das chispas que máis enfadou ao vecindario, aos gandeiros da zona. Vían de unha maneira sorprendente como eles se lles privaba de enterrar as vacas que morrían, como se lles cobraba por unha retirada de vacas sin que nadie se explicara a onde iban esas vacas, e de repente que aparezcan máis de 300 enterradas ao lado da tua casa. Claro, como te vas a sentir? A min parecíame unha auténtica tomadura de pelo. Sacar unha lei e prohibir de que o propio gandeiro poida enterrar os seus animales na súa finca da súa explotación e logo despois que aparezan enterrados aí en calquera sitio e onde hai filtracións de auga, que pode haber contaminacións, pois a mí me parece unha auténtica barbaridade. Polo que a mí me informaban, estaba bastante aillada do que eran os núcleos de población, co cual, bueno, pois o que había era que tomar as decisións o máis sensatas que fora posible naquele momento e executalo canto antes. Moitos veciños preguntábanse, e aínda o fan agora, como se tomou a decisión de enterrar as vacas en Mesía. Nunha xuntanza das Consellerías de Sanidade, Agricultura e Medio Ambiente, tratábase de buscar saída ás vacas que morrían, dado que a única incineradora de Galicia estaba danada. Cástor Gago sufría as consecuencias físicas provocadas polo estrés e tivo que ausentarse. Ese foi o momento clave. Xa levaba uns cuantos días con, bueno, probablemente como efecto da tensión, con hemorraxias internas. Notaba que estaba sangrando, e José María veu comigo ao Hospital Central, e cando voltamos José María e eu, pois o director xeral de Gandeiría, Antonio Crespo, me comentou: mire, Medio Ambiente xa localizou unha mina que é moi arcillosa, co cual non hai posibilidades de permeabilidade porque a arcilla tal, co cual plantexades o presidente. E como tal se iniciaron os enterramentos, porque é que non había outra alternativa. Foi a decisión acertada? Pois, coa perspectiva ao tempo, non foi acertada. Debeu facerse o que fixeron as demais comunidades autónomas, seguir tolerando o soterramento individual na explotación? Quizás sí, hasta que se tivesen os instrumentos ou as fórmulas ou as pezas necesarias para despois tomar a